A ver, su primeiro paseo pola playa de Seaia. Mirade, estamos na playa de Seaia. Estamos solos, prácticamente solos, literalmente. Vamos. Veña, vamos ás pedras. Vamos a buscar unha lapa, unha mincha, un algo aí, a ver se non te asustas hoxe. Veña pas pedras, ala, vai. Se me traes un percebe, doucho o maior premio de todas. Fajoche esta noite noodles, outra vez. Ese noodles con polillo rico e unhas zanahorias que che vou facer, vamos. Vamos. É increíble. Ahora sí que me mato de lado. Este é increíble. E vai solo, corría na mão. Aí vai. Vamos. Gánicos, vamos. Sí, sí. No. Vamos. Busca. Busca un percebe, va. Vamos. Vamos. Eso non é un percebe, pero vas ben encamiñado. Estás nas pedras. Ven. A ver, ven. Mira. Aí vas. Vamos a ver, percebes, veña, va. A ver se nos sale un pulpo te come. Que crack, alo vai.